A sorte sorriu tamén en Vigo, nun bar de Balaídos, selouse o boleto gañador do premio especial de 1 millón de euros no sorteo de onte do Euromillóns. Mar Novas. Búscase millonario en Balaídos, o único boleto premiado onte no Euromillóns en España selouse aquí, neste café do barrio, e o afortunado ou afortunados levan 1 millón de euros. No Loreda non saben quen pode ser máis alá de rumores, pero o sorriso dos propietarios e clientes que nos imos topando pois non nos dá pistas, si mesmo pode estar aquí agora mesmo, moi preto. A mañá gris e morriñenta coa que amenceron os traballadores e clientes deste bar de Vigo, o Loreda contrasta coa noticia que agochaba tras as paredes. Eu entreime esta mañán, cando me despertei, tiña o móvil a tope, xa de loterías, veciños, clientes, e non me podía creer, a verdad, unha sorpresa moi grande. Aquí selouse o boleto premiado cun millón de euros no último sorteo de Euromillóns. Foi unha aposta semanal. Dan por feito que lle tocou a alguén do barrio, porque do barrio son o 95% dos clientes. É moi ilusionada de que caera no barrio e facer feliz a alguén, porque isto cambia a vida un pouco. É moito diñeiro, entón eu creo que non dará a cara, non o sei, o sea, temos que ver. Pero é temprano e de momento moi contenta de haber repartido ilusión. Non damos co afortunado ou afortunada, pero sí con voluntariosos candidatos. Xa me gustaría que me tocara a min. E se foras o millonario, diríalo ou non? Sí, porque non? Non hai problema. Todos os males foran eses. Eu, polo momento, non. Desta non foi? Desta parece ser que non, pero bueno, me alegro que fora xente daqui do barrio. Pola retranca e os sorrisos sospeitamos que saben quen é, pero ninguén o recoñece abertamente. Hai veciños que xa saben quen é. Que disfrute. Sei que por a zona de aquí e tal, pero non sei quen é, non. O que lles quedou claro é que a sorte está ás veces máis preto do que parece. Sempre é algo lonxe, non? Que dicimos, eso non vai pasar aquí, e mira, pois sí que pasa.